Bueno, bons días a todos. De novo, temos esta convocatoria de pleno extraordinario urxente por dous motivos. Unha por intentar non acumular sesións ao largo de toda a semana, entón así xa facíamos todo despois das comisións, e outra porque así, como temos que mandar o acordo que se adote hoxe, temos que mandar ao boletín da provincia para que este publicado o venres, e logo o día 2, claro que xa este en vigor. O día 2 sabedes que temos a Feira da Cebola, entón para que teñamos estos precios, estas tasas novas xa aprobadas. Bueno, se vos parece, que hora temos? As 22. 15, 22. Bueno, pois se vos parece, temos que primeiro ratificar a urxencia e depois xa falamos do asunto en concreto. Votos a favor da urxencia? Se aproba por unanimidade. Bueno, aquí xa vedes que a proposta, pasamos ao punto 2, que establecemento e regulación se procede dos precios públicos a xirar polo desenvolvemento do evento cultural Feira da Cebola Chata do Concello de Miño, en consecuencia modificación da ordenanza fiscal número 21, reguladora dos precios públicos polos servicios culturais e de atención ao cidadán. Supresión do apartado 4 do artigo 4. Bueno, eu creo que xa vos pasaron a proposta xa vedes que é moi extensa, eu creo que ler todo isto pois sería unha tortura ahora a estas horas. Basicamente, xa vistes, aquí o que se trata na xustificación da Concellería sería, segundo os antecedentes que lle constan esta Concellería, este Concello, dentro do Departamento Municipal de Cultura ven organizando ano tras ano o evento cultural Feira da Cebola, que este ano 2016 cumpre o seu 25 aniversario. Como sabedes, tiñamos uns precios bastante anticuados e, bueno, pues en isto temos que ir pouco a pouco actualizando as diferentes tasas. Aquí vamos a actualizar a tasa que sería o financiamento deste evento cultural, sopórtase de modo minoritario polas aportacións do público do evento mediante o abono de precio público regulado ata de agora na ordenanza fiscal número 21, reguladora dos prezos públicos polos servicios culturais e de atención ao cidadán. 4. Eventos culturais. 4.1. Venta de accesorios 5 euros e 4.2. Venta de produtos de degustación 1 euro. Bueno, aquí se xustifica, esta Concellería en consecuencia entende que procede a actualizar o precio público debendo quedar fixado no importe de 7 euros para a venda de accesorios, en este caso son os mandiles, e 2 euros para a venda de produtos de degustación. Sabedes que nos produtos de degustación se suele dar, non sei se este ano empanada, ou mellor se dá algo de helado, ou mellor se dá algo de viño. Non vamos meter aí. Eso vai ser gratuito, entonces. Bueno, pois sería 2 euros pola empanada. Co finalidade de poder prestar aos veciños un servicio de calidade sen perder o carácter accesible, popular e participativo que caracteriza a Feira da Cebola Chata de Miño, todo o sen xerar déficit ás arcas municipais. Bueno, con isto non cubrimos nin... Non, se despois quería comentar unha cousa, Bueno, entón, a presente proposta xúntase unha memoria económico-financeira suscrita pola técnica sociocultural municipal e justificativa da cuantía a fixar polos precios que se proxectan a aprobar, en a que se pon de manifesto que o Concello deberá asumir con cargo aos seus orzamentos un déficit de financiamento respecto da previsión do gasto que representa a organización do evento cultural. Non obstante, esta Concellería entende que existen importantes razóns de tipo social e de interese público que justifican fixar estes precios públicos por debaixo do límite permitido. El importe dos precios públicos deberá cubrir como mínimo el coste del servicio prestado ou de la actividade realizada, tal e como se permite no apartado 2 do mesmo precepto. Bueno, estes precios se poñen por debaixo do que debería de ser legalmente, pero, bueno, se justifica o motivo polo que. A Feira de Cebola Chata de Miño constituye unha das principais iniciativas de promoción económica, cultural e turística impulsadas polo Concello de Miño. Tras 25 edicións celebradas de maneira continuada, veuse a consolidar como un evento de referencia para o municipio e a súa contorna, contribuindo de modo decisivo á posta en valor dun produto agrícola singular como é a cebola chata de Miño, así como a dinamización do comercio local, a hostelería e o tecido asociativo. A finalidade da feira non é a obtención exclusiva dun rendemento económico, senón a consecución de obxectivos de interés xeral relacionados coa promoción do patrimonio agrícola ou gastronómico local, a preservación das tradicións vinculadas ao cultivo da cebola chata, o apoio ás persoas produtoras e a dinamización económica do municipio e a xeración de actividade cultural e social. A celebración da feira xera, ademais, beneficios económicos e sociais que trascenden os ingresos directos derivados da venta de produtos, a súa capacidade para atraer visitantes, favorecer o consumo no comercio e a hostelería local, promover o turismo de proximidade e apoiar as persoas produtoras e reforzar a identidade territorial do municipio constitúe un retorno social que xustifica o mantemento do esforzo económico realizado polo Concello.
En definitiva, o percorrido, trayectoria e relevancia que ven revestindo o evento cultural desenvolto polo Concello nos últimos anos confiren á feira unha entidade e sustantividade propia e individualizada, polo que resulta imprescindible aprobar prezos públicos específicos a xirar por este concepto, sen afectar a estabilidade orzamentaria, a sustentabilidade financiera da entidade, provocando pola súa especialidade e individualidade a implicación para este suposto do prezo público que en termos xenéricos se regula na Ordenanza Fiscal número 21, articulando para esta finalidade un marco regulador propio exclusivo no que as adquisicións dos produtos e accesorios característicos da feira por parte dos asistentes ao evento encontren o seu acomodo motivo polo cal tamén se acompaña a presente proposta un proxecto de acordo regulador dos elementos que deben rexer a liquidación e ingreso dos prezos públicos e aprobar asinado por esta Concellería. Da presente proposta, xunto coa memoria económico-financiera sinalada e no proxecto de acordo regulador elaborado, dese traslado á Alcaldía a efectos de que se considere precedente e incoe o correspondente expediente administrativo coa finalidade de adoptar os acordos que procedan polo órgano municipal competente. Conforme ao contido da proposta transcrista, constan os incorporados os expedientes que acabamos de citar, esos informes. Despois, por todo o tramitado e por todos estes antecedentes, o acordo sería, primeiro, aprobar o establecemento dun precio público por importe de 7 euros, IVA incluído, a xirar pola prestación do servicio denominado venta de accesorios e dun precio público por importe de 2 euros, IVA incluído, do 10%, a xirar pola prestación do servicio venda de produtos de degustación derivados da celebración do evento cultural Feira da Cebola, Chata de Miño. Segundo, aprobar o acordo regulador dos precios públicos a establecer con arranxo o seguinte contido. Acordo regulador, aquí se detalla todo o acordo regulador, fundamento, xeto, obrigacións ao pago, a cuantía, que serían 7 euros para os accesorios e 2 para os produtos de degustación, as normas de xestión, as infraccións e sancións, tal. A disposición final sería o presente acordo regulador entrará en vigor o día seguinte da súa aprobación no boletín, da súa publicación no boletín oficial da provincia e estenderá os seus efectos mentres manteñan vixencia os supostos que o regula. Terceiro, publicar integramente o presente acordo no tabloide de edictos do Concello e no boletín oficial da provincia en aplicación da previsión recollida no artigo 131 do PECAT. Cuarto, aprobar provisionalmente, segundo dispón o artigo 17.1 do Real Decreto Legislativo do 5 de marzo polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Fazendas Locais, a modificación da Ordenanza Fiscal número 21. Se suprive o apartado 4, cos precios que eran de antes 5 e 2, e renumeración do resto dos apartados do artículo 4, Quinto, someter o acordo provisional á información pública e a audiencia das persoas interesadas mediante a publicación do anuncio no acordo provisional no boletín oficial da provincia, no tablero de anuncios, por un prazo de 30 días, a efectos de que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as reclamacións ou suxestións que estimen oportunas. Sexto, que no suposto de que se presenten reclamacións ou suxestións, estas deberán ser resoltas pola corporación. En caso de que non se presenten reclamacións ou suxestións, o presente acordo provisional se entenderá automáticamente elevado definitivo sen necesidade de novo acordo plenario. E sétimo, que en todo caso, o acordo definitivo a que se refire o artículo 17.3, incluído o acordo provisional elevado automáticamente a tal categoría, e o texto íntegro da nova ordenanza fiscal se publique no boletín oficial da provincia. Xúntase como anexo á presente proposta o texto íntegro da ordenanza fiscal 21, unha vez operada a supresión do apartado 4, artículo 4. Aquí está toda a ordenanza, que a podedes consultar se non consultástedes, pero que que todo isto é para decir que pasar de 5 a 7 euros e de 1 a 2 euros. Non sei se queredes comentar algo. Eu quería comentar unha cousa. A ver. Xa está. Como dixo o alcalde, con todo isto queda ben explicado, o asunto é que nos accesorios que se venden non son só os mandís, que hai mandís que o que a xente xa colecciona de todos os anos, e normalmente hai outra cousa máis. Pois un ano houve unhas tablas de cortar, outro ano un abanico, outro ano hai máis cousas. E o que víamos neste tema dos accesorios era que cada vez nos era máis difícil encontrar accesorios unha calidade digna do Concello de Miño, que non foran de fibras artificiales nin de empresas lonxanas de boa calidade, polo precio. Entón estábamos perdendo cartos e non nos parecía normal. E respecto ás empanadas, eu creo que o anterior precio non sei se ten 12 anos ou máis. Eu recordo cando eran gratis. Sí, claro, sí. Non había empanada que chegara. Pero claro, as empanadas, ainda así ahora acabanse todas en un volado. O que pasa é que, claro, as empanadas subiron de precio e os panadeiros teñen que cobrar o que teñen que cobrar, que a empanada vale. Entón, nos pareceu
axeitado 2 euros que se poden pagar. Hai que decir que as racións suelen ser bastante consistentes, entón que merecía os 2 euros. E nada máis. Despois, por outro lado, sí que as degustacións, sigue habendo degustacións gratuitas, mentre se poida. Cando vexamos, eu xa nos tiren moito das orellas a señora interventora, pois mellor temos que cobrar. Que non nos oye. Pero bueno, en todo caso serían os 2 euros, que nos parece que, bueno, que os precios que hai agora son axeitados, e nada máis. Aí había un problema, agora me veo a cabeza falando das gratuitas, cando se entregaban cousas gratuitas era un descontrol. A xente iba, se metía a cola, collía 3 cachos de empanada porque estaba a familia atrás, levaba os 3 cachos de empanada, logo volvía, dicía que tiña outros 4 amigos, collía outros cachos de empanada, aquilo era caótico. A verdad que nadie lle supón 1 euro por levar un cacho de empanada, que é bastante consistente. Agora son 2, pero bueno, era 1 euro cando se subeu, e agora pasa a 2. As empanadas, como sabedes, cada vez tamén costan máis e tal. E con isto non se trata de facer negocio, tamén se trata de que iso non sea unha jauría de xente ali. Bueno, é que non esqueces que as degustacións gratuitas agora son con ticket. Sí. Porque antes era simplemente poñerse a cola, entón eso causaba molestias, a xente que estaba a cola mellor non chegaba, e todo isto agora a xente recolle un ticket, ou me parece que se están hasta 2, e listo, despois se van a coller sin a cola, sin a... Era o que iba a comentar eu, dicir que eu teño visto ali xente que se poñía a cola, pedía un vaso de viño, porque era gratuito, volvíase a poñer a cola, pedía outro vaso de viño, e algún vía a botella que estaban ali para servir os vasos, collía a botella e bebía pola tal. Entón, agora, esa xente que abusa, por desgracia, pois non se cobra, esas degustacións non se cobran. Este ano vai haber unha degustación de helado feito con cebola chata, caramelizada, está riquísimo, está riquísimo. Vai haber unha degustación gratuita. O darlle un tique agora, o que vai ten que ter un tique. Entón, se non tes o tique, non podes tomar nin o viño, nin o helado, nin nada. Por agora non se cobra o tique. Claro, por agora. Pero claro, todo tamén depende, porque, bueno, eu me recordo na primeira feira da cebola, algúns de vos ainda non nacerades, 25 anos menos, ainda non os tiñades. Na primeira feira da cebola, que se regalaran moitas empanadas, e se regalaban cachos de empanadas, Dios, a xente parecía a veces que non comera na vida. O sea, era unha cousa terrible, terrible, terrible. Metíanse xa hasta no puesto para coller as empanadas, que era... E, bueno, pois eso pouco a pouco vamos tamén un pouco que a xente... Bueno, pois este é o tema, non sei se... Fátima, sí. Bueno, bons días a todos, ainda que xa levamos un rato aquí. Eu só quería que estamos de acordo en que a Feira da Cebola Chata é, bueno, xa unha tradición do noso concello, non? É que é importante mantelas. Bueno, é que hai que actualizar os prezos, eso está claro, que todo na vida sube, pero sí que me chama a atención que sendo pa domingo a Feira da Cebola Chata, contando que tivemos no mes de xuño un pleno ordinario, e que supoño que o problema de precios e consecución de máis xa se veu o ano pasado, chamame a atención que se traia hoxe a un pleno extraordinario e urxente algo que podíamos tratar nun pleno ordinario. Polo demais, bueno, esperamos que a tradición se siga mantendo, unha pena que ahora só sexa un día, pero bueno, que se siga mantendo a feira. Sí, a ver. Hai moitos anos que é un día. Desde logo... Bastantes. Desde logo... Non. Antes cando? Bueno, xa sabemos que eres nova. Montábamos os chiringuitos, eran 3 días. No. Empezaban o viernes, a inaugurabas o viernes. O primeiro ano que fixéramos nós foron 2 días. Non houve 3. Bueno, outra corporación, pero nós cando fixéramos como asociación veciñal, porque nós isto fixose, a primeira fixose como asociación veciñal, estábamos, bueno, Cati e eu e outros compañeiros que non están aquí ningún deles, pero iniciáramos eran 2 días. O problema que estamos tendo precisamente 2 días complica o tema pola seguridade, tamén o tema das cebolas. E cortar todas as rúas. Cada vez hai menos cebolas. As ceboleiras estar ali 2 días non é o mismo que fai 25 anos. Claro. Porque vai 25 anos, casi todas as ceboleiras tiñan 25 anos menos. Sí, claro. Algúnas, por desgracia, xa falleceron.
E claro, agora pedirlles que estén 2 días seguidos sería desnaturalizar a feira, porque moitas non che veñen o segundo día, entón sería desnaturalizarla. Por eso se fai un día. A ver, nese día intentamos lóxicamente concentrar todo. Ten unha repercusión económica, social, para, bueno, leía antes, non? Pero tamén, que non falábamos, pois, hai unha asociación de Miño que tamén ven, fai o churrasco, vai ter navallas e tal, que é a Asociación Deportiva Miño, que podía ser a cofradía ou podía ser calquera outra entidade que lóxicamente que lle teña interés en eso. A veces estuvo o Náutico, bueno, pois agora está o Club de Fútbol. E nos encantados porque, bueno, eles sirvelles para ter tamén os ingresos, e a verdad que eu, en estes últimos anos que se estuvo ali, eu como ali todos os anos, é de maravilla. O malo é o calor, que fai, non sole facer moito calor, pero, bueno, mellor que faga moito calor a que choiva. Bueno, e despois non sei que iba a decir, pero se me foi un pouco... A de Miño este ano vai facer un esforzo tremendo porque ten pola mañá ten un partido. Non, temos o día anterior. O día anterior. O día anterior temos a Copa Diputación. Claro, van ter un día moi intenso e lles costa moito reservar un día porque todo veñen os xogadores e veñen pais dos xogadores, bueno, veñen moitos socios para traballar. Idealmente, pois o mellor estaba ben, pero non é tan boa. Pero, bueno, hai bastantes anos que é só un día. Con respecto a Copa Diputación, que agora vos quería comentar e tal, vos tede presente sempre que calquer cousa que organiza o Concello de Miño estades invitados. Non fai falta que... É que non se mandan invitacións. Non, porque non chegarían 3 meses despois. Entonces, faime caso. A ver, o que se trata é de que todos seipades e que todos sexamos conscientes que cando hai algo que organiza o Concello estades todos invitados, sea unha obra de teatro, sea o que sea. Se hai eu que sei, se teño unha reunión co presidente da Xunta ou da Diputación ou o que sea, home, aí non estades invitados. Pero todo o que sea un acto público organizado polo Concello, cando ven unha autoridade procuramos invitarvos, a veces non por escrito, a veces por teléfono, porque moitas veces visítate un conselleiro de hoxe para mañán, ou te avisan de ayer para hoxe, o sea, tal. Entonces, quero recalcar porque agora temos a Copa Diputación o sábado, estades invitados todos a ir á Copa Diputación, que é ir ali, non é facer ningún acto, nin facer nada. O domingo é a Feira de Cebola, lóxicamente, a ver, vos sodes partes da corporación e sentidevos como tales. Non estades no grupo de goberno, pero sodes concelleiros como os demais. E, polo tanto, xa digo, calquera acto tal, cando sea algo reservado, home, pois xa vos lo diremos e tal, pero, bueno, por agora eu creo que non hai nada reservado. Home, se eu me reúno aquí con un veciño, pois, lógicamente, me reúno, pero non é un acto da corporación, vale? Calquer cousa que organice a corporación. E despois, con respecto ao da Feira da Cebola, sí, se precipitou todo un pouco porque dicías ti que efectivamente que se pode haber feito antes. Sí que se pode haber feito antes, pero faise en función de moitas cousas, que todos os días hai un montón de cousas e tal, e se fai. De feito, eu teño esperanza de que este ano saquemos actualización de outros precios. Este ano, como a Feira de Cebola nos viña encima, pois tiñamos que facer isto, pero con este mismo argumentario temos para outros precios públicos que hai, como actividades, a comida do maior, bueno, de maiores de 55, temos un montón de cousas que hai que ir actualizando. Iso sempre por debaixo de a tarxeta, por exemplo, de aparcamento na praia, é dicir, hai un montón de cousas que teremos que ir revisando de cara ao futuro. Bueno, algo máis? Votamos, entón. Votos a favor? 8 votos a favor. Alberto, e ti? 8 votos a favor. Vale, e votos en contra? Ningún. Entón, abstencións? 5 abstencións. Bueno, pois, gracias a todos.